Eh, as axudas para afrontar os gastos directos eh, vinculados a eh, aspectos logísticos eh, eh, de envío de, de produtos e eh, tamén eh, de atención eh, a través da, do comercio electrónico que son investimentos eh, e axudas directas eh, de ata 48 millóns de euros. Daza 6 millóns de euros na transformación de espazos, daza 6 millóns de euros na digitalización e daza 6 millóns de euros adicionais para ciudades directas o autónomos.